do BNG da alternativa galega de esquerda non uso da palabra. A primeira constatación que se impón a ler o proxecto de lei é que representa unha ocasión perdida para facer ben as cousas. Sabemos perfectamente, porque xa o fixetedes aquí, que nos ides vender a moto, pero a esa moto falta o esencial para transitar polas estradas deste século XXI. Vostedes din que soluciona as eivas que existen hoxendía nas comunidades galegas derivadas da lei do 1983, e nos dicimos de forma clara que na súa redacción actual a presente lei é un despropósito. O presente texto ofrécenos unha amalgama incongruente de dereitos colectivos que son os propios do que se chama comunidades galegas e que son recollidos baixo o concepto de galeguidade, con dereitos individuais onde a definición do que é cidadán galego e cidadá galega é totalmente quebrada, e todo ben envolto na palabrería da mercantilización, nesa xerga propia da globalización ultraliberal que sitúa todo, absolutamente todo, baixo o imperio da economía. Vese que vostedes asistiron ás clases de coaching empresarial, pois en a lei de 1983 non figuraba en ninguna das súas páxinas a dimensión económica. Agora podemos recontar a presenza deste campo xénico ante 32 ocasións. Semella mesmo, polo que acontece co articulado da lei, que non se entende moi ben o mandato que establece o Estatuto de Galicia, que expón de forma clara que as comunidades galegas asentadas fora de Galicia poderán solicitar como tales o recoñecemento da súa galeguidade entendida como dereito a colaborar e compartir a vida social e cultural do povo galego. Vostedes mesmos practican permanentemente a contradición. Por un lado, no artigo 2 recoñecen o que se debe entender por galeguidade en sentido estricto, pero ao longo dos artigos o que vostedes privilexen é a modernidade líquida, tan ben descrita por Sigmund Bauman, de tal forma que a galeguidade se nos esvai entre as mans, perde a súa natureza e convértese nunha xustificación para que as relacións económico-empresariais se ergan por riba das relacións lingüísticas, culturais e históricas que ditas comunidades deben manter con Galicia. Por iso, vostedes optan por ampliar a tipoloxía de entidades galegas a entidades que pode moi ben non ter ninguna persoa galega membro da mesma, ou mesmo deixan de definir, deixando para un posterior regulamento que só produce inseguridade a organizacións ou asociacións de empresarios que pode que só por comercializar con Galicia poderían ser recoñecidas pola súa galeguidade. E aínda máis, o que é un simple medio de expresión, un recurso, unha ferramenta, como dixo vostede, para uso das propias comunidades galegas, convértese, como son as redes sociais, convértese nun fin. Recollen vostedes toda unha tipoloxía de entidades susceptibles de figurar no registro de galeguidade que non clarifica nada, escurece, e que ao longo de toda a lei, sobre todo nas categorías menos claras, non se ve nunca clarificada, xa que vostedes non remiten de forma case que constante un posterior regulamento. E non nos tranquiliza iso, porque consideramos pouco tranquilizador que sen necesidade de que o Parlamento se poda posicionar poida emerxer como exemplos de galeguidade organizacións pouco nada defensoras da lingua, da cultura, da historia, da tradición do povo galego, tal como xa acontece hoxendía con algún grupo cultural. Moito nos tememos que con eses regulamentos ad hoc se proclame como centros colaboradores de galeguidade unha asociación de empresarios dun lugar indeterminado que comercializa con produtos galegos, ou que unha asociación de certos estudosos con ningún membro galego se vexa recoñecido coa galeguidade porque realiza un estudo sobre a caída da N intervocálica en galego medieval, algo que debe ser devedor dun convenio, pero en académico, institucional ou interuniversitario, pero desde logo non vencellado unha noción propia de historia da inmigración galega e de recoñecemento de dereitos colectivos. O colmo do paradoxo discursivo é que, tal como fixera xa no seu día o Secretario Xeral de Cultura, a hora de justificar a privatización de parques arqueolóxicos dicindo que ditas empresas privadas non teñen afán de lucro, vostedes nesta lei veñen a dicir o mesmo, que as empresas privadas non teñen afán de lucro. Con vostedes a linguaxe serpentea para agochar as súas verdadeiras intencións, que non é outra que disfrazar de dereitos o imperio da linguaxe neoliberal. En resposta a este mandato estatutario, redactarase a lei 4/1983. Por lo tanto, se desexamos actualizar e adaptar ese recoñecemento á realidade actual, compre ter en conta o marco que establece o estatuto e avanzar no dereito que teñen as comunidades galegas a participar na vida social e cultural do povo galego, e en garantir eses dereitos e establecer todos os mecanismos precisos para que determinadas prácticas de tutela,
clientelismo, chanchullos e outras corruptelas con padreo electoral e prácticas pouco democráticas desaparezan para sempre. E non obstante, coa formulación actual temos a sensación contraria. Vostedes pensaron, como facer que cambiamos para que todo siga igual de mal? Coa lei 4/1983 ou peor, xa que non só se corrixen as súas seivas, senón que introducen novos cabalos de Troia que son en esencia rivais do concepto da legalidade e obstáculos da democracia. Por todo isto, se se quere facer, porque para a Alternativa Galega de Esquerda isto sí que é necesario e urgente, é reconhecer dereitos de cidadanía galegos e galegas do exterior e os seus descendentes en termos de igualdade con residentes de Galicia, debe facerse mediante unha lei de cidadanía galega no exterior, onde se recoñan e definan de forma clara e correcta dereitos básicos demandados con insistencia desde hai moito tempo polos galegos e galegas residentes fora de Galicia, como de participación política, o de recibir a debida prestación de todos os servizos públicos por parte da Xunta de Galicia, en perfecta cooperación coa Administración Pública dos lugares de acollida, e todo o que se refira ao proceso que afecta o dereito de retorno desas persoas a Galicia. Pero o que non procede en ningún caso o que temos, un mosaico mal encaixado, que ademais, mentres que introduce a primacía da dimensión económica, esquece dereitos de cidadanía fundamentais, como xa dixen, como é poder participar na vida pública do povo galego. E ao mesmo tempo, introduce dentro dese concepto de cidadanía que xa explicou moi ben aquí o señor Forquera, establece diferencias entre galegos e galegas que viven no exterior que son difíciles de entender. É dicir, introducen quebras no concepto de cidadanía e no propio concepto de galeguidade. Insistimos, o proxecto de lei que hoxe debatimos pretende encaixar de forma abrupta, inconcreta e inaceitada dereitos colectivos das comunidades galegas con dereitos individuais e relacións económico-empresariais. E por iso denunciamos desde a Alternativa Galega de Esquerda o carácter mercantilista e utilitarista que se quere impregnar o concepto de galeguidade. Son por estas circunstancias, a lei merece que sexa de volta e que sexa redefinida como debe ser. E para non perderse no camiño, compre que esta redefinición se realice ao mesmo tempo que se procede a elaboración dunha lei de cidadanía galega no exterior, onde se dé a vida e se definan de forma correcta os dereitos de participación política de galegos e galegas no exterior na nosa vida pública. Non proceder á elaboración da lei de cidadanía galega no exterior significa deixar a maior parte de galegos e galegas sen cauces de participación, xa que só e sen servizos, ademais, o millor sen recibir os servizos axeitados, xa que son un número reducido, está asociado ou asociada a alguna comunidade ou centro colaborador. E todos os galegos e galegas precisan ser recoñecidos nos seus dereitos de cidadanía, os que teñen. Ademais, hai outras seivas numerosas ao longo de todo o articulado. A primeira delas, a exposición de motivos é lamentable, é dicir, debería recoller de forma clara todo o contributo que as comunidades galegas do exterior tiveron a hora de preservar non só a memoria democrática de Galicia, mutilada de forma salvaxe co golpe de Estado franquista, senón que foron quen de manter con intensidade a identidade lingüística, cultural, social e histórica de Galicia. A emigración forma parte do propio desenvolvemento da identidade do povo galego, de tal maneira que podemos afirmar que a diáspora foi o factor esencial para a preservación dos selos constitutivos do povo galego nun momento en que a dictadura procuraba a súa destrucción. Galicia é devedora da protección que as persoas emigrantes galegas lle achegaron a lingua galega, a tradición, a cultura, a historia, en definitiva, a súa memoria. Sen elas, hoxe o edificio identitario galego sería ben distinto. E falta recoñecer a súa enorme tarefa a hora de artellar equipamento cultural e educativo en Galicia. Sen as súas achegas, o déficit que tiña Galicia en centros de educación sería agónico. En definitiva, creemos que compre refacer esta lei, adecuala únicamente ao marco que debe ser, que dicir o concepto de galeguidade, e proceder á elaboración urgente dunha lei de cidadanía galega no exterior. Máis nada, moitas gracias.